E que tampouco quero facer moi evidente que o secretario máis. Ola, boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, pedirvos disculpas por este atraso. O comezo estaba previsto ás 4 e, bueno, pasaron un pouco máis dun cuarto de hora, casi 20 minutos. Pero, bueno, en todo caso, quixera vos dicir unha cousa da organización que creo que nas carpetas tedes uns papeliños, un papel de avaliación dos encontros, a avaliación destes encontros e tamén unha prospección de ideas para os seguintes. Desde logo, quen estea na organización dos seguintes, que pensamos que van a ser antes dun ano, é dicir, creo que van ser na primavera do ano que ven, e non están as datas, pero esa era a idea. Imos ter moi presentes as vosas suxestións, non? Porque creemos que os encontros de normalización lingüística teñen sentido se responden os intereses das persoas que poidan ser a clientela dos encontros, non? O sea, nós mesmos e nós mesmas. Entón, cando marchemos aí contra o final da tarde, ao tempo que recollemos o diploma, pois podemos deixar ali ese papel, cubrilo con cariño, para que poñer aí as vosas ideas, as vosas suxestións para os encontros do ano que ven. Entón, esas son un recado que a organización me pide que vos dea, porque a idea é que telo moi en conta. Bueno, estamos aquí para falar moi brevemente, de feito, estamos aquí moitísimos, pero imos falar moi pouco cada un, para falar moi brevemente desta experiencia, que para nós era novidosa, a experiencia de facer os encontros en rede. En todo caso, sobre todo, estamos aquí os 5 para vos escoitar, para ver como vos pareceu a experiencia, se vos pareceu frutífera, se hai cousas que cambiar para o ano que ven ou para novas edicións. Eu solamente vou facer a presentación de cal era a idea, en principio, porque a Comisión Técnica o Consello da Cultura aceptou esta idea de facer estes encontros en paralelo. A primeira idea era darlle voz a todas as persoas que, de alguma maneira, están ocultas no medio da masa. É dicir, normalmente, os encontros ou os congresos están establecidos da seguinte maneira. Unha persoa fala e unha persoa ou dúas do público ou tres, como moito, fan unha pregunta e, ao final, hai un aplauso xeral e marchas, todo o mundo para a casa. Iso está ben, pero creíamos que había que darlle voz ás persoas que teñen cousas que decir, que somos case todos e case todas. En segundo lugar, pensábamos que era unha boa ferramenta para introducir novos temas a mellor de menor calado, do que poderían ser de categoría para uns encontros ou un congreso, pero sí que poderían valer como un obradoiro, un taller. Que fago co control de cambios? Onde se edita ben un cartel? Que fago con este prexuizo? Que pasa cos celgas? Por exemplo, parecíanos que era unha boa ferramenta. En todo caso, cando formulamos a idea de crear os encontros en rede, non sabíamos cales ían ser os resultados. Tiñamos non medo, pero non sabíamos que resultado íamos ter desa experiencia que para nós, dende logo, era pioneira, non sabíamos de moitos ou de ningún caso, eu polo menos de un feito así. E hoxe xa sabemos como resultou, é o que vos vimos contar. Agora vai falar Xusto, que dinamizou moi ben a parte de asesoramento, o grupo de asesoramento, e vai analizar os datos cuantitativos. Despois vai falar David Cobas, que tamén fixo o mesmo con formación, e vai tratar algúns temas que saíron
con máis éxito de todos os grupos. Cada un vai falar de todos os grupos, non vamos falar cada un do seu grupo. Singala vai tratar de tirar unhas conclusións así como máis evidentes, acordadas así por todos. Rosa vai vos animar tremendamente para que participedes xa hoxe aquí neste intercambio de ideas. Vale, entón, deixo-vos xa con Xusto. Ben, boa tarde. Eu, como acaba de decir Manuel, entón, que vou presentarvos a versión máis, digamos, estatística do funcionamento dos grupos. Basicamente, partíamos de que o número de potenciais inscritos era o número de 100, que eran as persoas que se podían inscribir nos encontros, aínda que é certo que a posteriori se permitiu, a administración dos grupos aceptou as solicitudes de admisión de algunha xente que non estaba entrando. Entón, partíamos da base de que o número máximo eran eses 100 potenciais e aí tedes o número de persoas que se inscribiron en cada un deles. O máis numeroso foi a dinamización, posiblemente porque entrou a participar un colectivo bastante grande cualitativamente de profesorado de ensino secundarios, imaginamos nós, porque, bueno, como sabedes, en moitos casos, a única referencia que tes da xente que se apunta é o seu nome, o nome co que figuran do seu perfil de Facebook, non? E despois, pero en xeral, o número de participantes, de inscritos, foi bastante homoxéneo. Nos calculamos unha media de 85 e a partir de agora imos traballar sempre con eses 85, imos facer como un agregado nos datos que os vou ensinar a partir de agora, como un agregado deses da participación en todos os grupos para ir vendo, de momento, sin entrar en valoracións, farémolas máis tarde, ese cadro, ao mellor, nin tan sequera coincidimos na valoración os 5 que estamos na mesa, dá, como vos decía, para facer un agregado do nivel de participación nos distintos grupos. Entón, quedadevos con ese dato de 85, e aí temos a actividade, tendo en conta que é porcentual sobre eses 85 que participaron. Agora xa non estamos falando dos 100 potencialmente inscritos, senón que son os 85 que, en realidade, se inscribiron. Deses 85 que, en realidade, se inscribiron, un 80% aproximadamente, un pouco máis, entraron. Iso quere decir que figuran, nós o que podemos computar é o número de persoas que viu cada post, cada apuntamento, entón o apuntamento máis visto anda polas 71 ou 72 persoas, creo que era, entón calculamos que ese foi o N de persoas que entraron nos grupos. Hai, polo tanto, unha porcentaxe de xente, alrededor dun 20% que se inscribiu nos grupos ou aceptou o convite que se lle dirixiu desde o Consello, pero que non entrou en ningún momento a ver ningún dos apuntamentos. Polo tanto, ese é, se queredes, o nivel cero de actividade, non? É dicir, ver algún dos debates que ali houve. Dese 80 e pico por cento, a metade aproximadamente, un 40 e pico, participou. Entendemos por participar, darlle a gústame, comentar ou editar. Calquera dos tres elementos. Como os digo, 40 e pico persoas. O nivel de participación vai baixando na medida en que se exixe unha implicación maior, como por outro lado é bastante razoable, non? Como vedes, dos 45 que participan, 35 persoas fixeron gústames, o 35%, perdón, non é 35 persoas, é o 35% deses 85 en total, e vedes como a porcentaxe vai baixando se nos referimos a persoas que comentan ou a persoas que participaron. Nese porcentaxe das persoas que fixeron apuntamentos estamos incluídos os 5 desta mesa, polo tanto, se nos quitades da ecuación, probablemente chegan os dedos das mans para contar a xente distinta de nós que fixo algún tipo de apuntamentos. Polo tanto, a participación, como vedes, vai baixando na medida en que se exixe un nivel de implicación, vamos decir, maior. A valoración desta participación, que é a que está aí, é o que fará dentro duns minutos Singala,
E a partir de agora, pois, deixo a palabra a David, que é o que vai comentar un pouco o funcionamento sectorial dos distintos grupos, centrado en temas principais e por aí. Sí, xusto deu vos os datos cuantitativos, eu intentarei falar de cuestións cualitativas, non? De que temas se tocaron, vou a dividir entre temas máis relevantes en cada grupo e despois entre temas ou un post que foi o que maior índice de actividade tivo. O índice de actividade quere decir que foi un tema no que houve bastantes gústalles, ou houve bastantes comentarios ou que houve apuntamentos ou todo iso, non? Entón, o índice de actividade mídese por esas cuestións, non? Antes de nada, sí que me gustaría dicirvos que o tema de os temas que se lexiron en cada grupo non foron planificados, vale? Non foi completamente espontáneo, non había unha planificación previa, agora, a mellor, se tivésemos que volver a facer, pois, o mellor sí que diríamos, pois, porque falamos a mellor de moitas cousas e moitas quedaron así como en suspenso, non? Entón, a mellor agora teremos feito de outra maneira. De feito, nótase, por exemplo, en que hai temas que invitan moita reflexión e outros temas que son, pois, un vídeo, un videoclip de música, que é moi variado, non? Dependendo do estado de ánimo dos coordinadores, pois, un pouco íbamos metendo temas, entón, pois, foi así bastante variado o tema e bastante improvisado. Esta parte, sí, tiña un elemento máis, é certo. Tiña un elemento máis. Pasei a palabra a David antes de turno. O que vos estivemos vendo ata agora mesmo era o nivel de participación en canto a digamos, a nivel de persoas que participaron. Estes son os datos cuantitativos. O grao de cousas ou o número de cousas que se fixeron nos 4 grupos nos 15 días que computamos. En total houve 67 apuntamentos, 255 gústames e 240 comentarios que en realidade son máis, porque a aplicación que utilizamos para analizar estatísticamente isto recollía, computaba os comentarios, pero non as respostas aos comentarios. É dicir, non o debate de segundo nivel que se xeraba a partir dun comentario a unha das persoas. En todo caso, como vedes, como é lóxico, os comentarios son moito máis que os apuntamentos, pero curiosamente, polo menos a min chamou a atención, que o número de gústames e o número de comentarios sexa prácticamente o mesmo, cando sería previsible. Eu imaginaba a priori que habería moitos máis gústames que comentarios porque é algo moito máis automático, se queredes chamar, non? É dicir, o feito de darlle gústame a alguna cousa en Facebook é casi algo intuitivo ou instintivo, moitas veces cando estás lendo contidos. Agora sí, que xa pode seguir. Eu obrigaba a todos os administradores a darlle gústame a todas as comentarios, de tal maneira que aínda a idea de xusto ainda ten máis valor. Máis intuitivo. A todo mundo que comente, dalle un gústame. De tal maneira que... Sí, aquí repartíamos gústame, ainda que non nos gustara o que poña, tú dalle un gústame. E hai outra cuestión. Visto que non o fixemos nós sós, porque todo o mundo que interviña, antes de intervir mirabas e deralle o gústame de casi todo. A maioría das persoas que interviñan, non sei se por cortesía, se por tal, ia lle dando gústame tamén. Ainda que non estiveras de acordo. Foi unha barbaridade de gústame. Tamén o tema dos comentarios tamén son máis, porque as respostas dos comentarios non se contan como comentarios. Entón, serían máis comentarios que gústame ainda. Ben, imos entón ao tema das temáticas dos grupos. A ver, no grupo de asesoramento houve varios temas así recorrentes. Un tema moi recorrente foi o tema de recursos, sobre todo, tanto recursos para corrección, para asesoramento, evidentemente, saiu o tema que todos estamos agardando de un corrector ortográfico, gramatical e de estilo, que a ver se o temos a unha vez. Iso falouse moito de recursos e tamén do tema do traballo colaborativo, de crear, de que hai dúas posibilidades, crear unha comunidade para corrección, unha comunidade de persoas que se dediquen a solucionar estes temas, estes problemas que nos veñen surdindo cando estamos corrixindo, cando estamos traducindo, e tamén a necesidade, o mellor, dun órgano, digamos, unha entidade que nos guíe un pouquiño, non? Falaba alguén dunha Fundeu e tal, algo que nos guíe, que nos diga como temos que resolver esas dúbidas así ao instante, porque a corrección sempre
moitas veces un traballo instantáneo, non? En cambio, o tema que máis índice de actividade xerou pois foi este, que falaba sobre o tema dos manuais de linguaxe non sexista, non discriminatoria. Descubrimos que había como máis de 20 guías de linguaxe non sexista. Claro, isto xerou bastante debate polo tema de que estamos facendo, non? Estamos gastando recursos, tempo, edicións, materiais, para facer a mesma cousa 20 ou 25 entidades, só eran 25, unha cousa así. Entón, pois, saía ese tema, de verdade que foi moi interesante, o tema de que debemos de cuestionarnos o traballo colaborativo entre os que nos dedicamos á corrección ou asesoramento lingüístico, non? Despois, no grupo de dinamización, aquí os temas tamén, digamos, máis ou menos tiveron a mesma actividade de todos. Houve varios, pois, que case o mesmo número de comentarios, o mesmo número de gústames. Por exemplo, tamén traballo colaborativo entre SNLs, entre servizos de normalización de distintos concellos, traballo colaborativo entre SNLs e equipos de dinamización e normalización lingüística dos centros. Despois outras cuestións como iniciativas para a mocidade, se é máis convinte manter os galegofalantes ou intentar conseguir gañar adeptos do bando contrario. Eses temas foron así casi todos moi iguais, non? En cambio, o que máis actividade tivo pois foi este, que, bueno, un post que trataba o tema de se debemos de ser explícitos nas campañas de dinamización, se ten que aparecer o logo do SNL, se teñen que estar fixados nas bases os obxectivos lingüísticos ou se debe ser de outra maneira, se simplemente deben de ser contidos transversais que se fan en galego e que realmente non apareza por ningún lado os obxectivos, senón que se vaya conseguindo sin esa necesidade de estar normalizando as persoas seguido, non? Ese foi o debate que máis popularidade tivo, non? No grupo de presuizos, pois aquí tamén pasa como na dinamización. Houbo temas que tiveron máis ou menos o mesmo índice de actividade, porque presuizos hai moitos, e casi todos podemos comentar sobre eles, non? Sobre todo o tema da norma, vale? O tema de que pasaron 13 anos e nos siguen dicindo que sempre andamos cambiando de norma, o tema da imposición, que todos estes presuizos siguen vixentes. Tamén o tema da música en galego, se é posible facer música en galego, parece que hoxe en día ainda hai moita xente que parece que non, que a música en galego ten algo extraño ou algo así. En cambio, o tema que creou máis actividade, o post que máis actividade xerou, foi este, que tamén falamos pola mañán un pouquiño, de como conseguir que os nosos fillos manteñan a lingua, non? Que nós queremos transmitir, non? Aí, a verdade que se xerou tamén bastante debate e, pois, a mellor era unha ferramenta tamén para compartir experiencias entre as persoas de como temos que facer, non? E para finalizar, no grupo de formación, os temas máis recorrentes pois foron o tema de como ligar a capacitación ca sensibilización, vale? Como temos que facer, que ferramentas podemos usar para ensinar galego, pero sin escaparnos do ámbito da normalización e de que temos que formar para sensibilizar, para os usos, etc. Despois tamén falouse da intervención dos servicios de normalización nos plans de formación das institucións, de como temos que intervir neles, se intervir directamente programándonos formación ou falando con outras partes dos nosos servizos, dos nosos concellos, das nosas institucións, para que a programación, a formación, o plan formativo sexa transversal, non? E o tema que máis índice de actividade xerou foi o da validación dos CELGAs, non? Que despois de 2008, xa pasaron non sei cantos anos, parece que non está claro, e justamente non está claro entre profesionais da lingua. É dicir, non está claro entre poboación xeral, pois pode ser, bueno, ata dentro
anormal, pero que entre profesionais da linguaxe estes problemas, pois tamén xerou bastante debate, non? Por min, agora, a ver se conclúe algo singal aí do que pasou nos grupos. Sí, antes comento vos unha cousa que probablemente debín decir antes, fun o que me ocupei un pouco do tratamento estatístico dos datos, é algo que é bastante razoable, pero que non dixen, é que en xeral coincide en que os apuntamentos máis participados, digamos, aqueles máis, vamos chamar, populares, para entendernos, son apuntamentos dos primeiros días. Quero dicir, cando o grupo funciona nun período de tempo tan curto como foi este, 15 días basicamente, hai como un sesgo temporal que fai que haxa os debates máis antigos non chegan a morrer, por decirlo así, entón están activos realmente durante prácticamente os 15 días, mentras que algunhas veces os debates que se xeran os últimos días, o período de cálculo que utilizamos cortou a análise antes de que posiblemente eses debates pudesen acabar o seu ciclo de comentarios. Digamos, de feito, os datos están cortados, a análise está feita con datos de o xavenres, mércores pola tarde. Todo o debate que puido haber, que prácticamente non foi nada, porque estábamos aquí físicamente, de mércores pola tarde xa non está computado estatísticamente. Entón, se alguén ten a curiosidade de ir ver nos grupos onde están cronolóxicamente eses apuntamentos, veredes que son case sen excepción apuntamentos da primeira semana, por decirlo así. Ahora sí. Ben, pois eu vou falar un poquinho das conclusións, non das miñas conclusións, senón das conclusións do grupo, porque son conclusións as que chegamos tras unha posta en común moi breve. Pensamos que se trata dunha iniciativa original. Eu non sei se en algún outro tipo de xornada, congreso, simposio, boda, bautizo, comunión, etc. hai algo parecido a isto, pero bueno, eu non a coñezo e ningún dos de aquí a coñecemos. Pensamos que é unha iniciativa que é original e que xa por iso ten un valor, non? Pero que ademais é unha iniciativa que funcionou. Creemos que é unha boa idea, hai que felicitar aos organizadores e, aínda que non lle guste, porque eu sei que non lle gusta, hai que decir que o pai da idea e o que dinamizou os dinamizadores e o que nos estivo pinchando para que fixéramos cousas e mantiveramos isto é este señor que está aquí á miña dereita, Manuel Bermúdez, o que deberíamos de darlle un aplauso pola súa implicación e polo seu traballo. Estes encontros naceron xa pronto para 20 anos, non? E fixéronse para crear comunidade, para crear un pouco rede, para que nos vexamos os que traballábamos nesto, que hai 20 anos éramos moitos menos, hoxe afortunadamente somos moitos máis. Non sei se afortunadamente, porque ideal sería que ninguén traballáramos nesto, pero bueno. E creemos que estes encontros virtuais sirven tamén, ou serviron para eso, para crear rede, para crear comunidade, non? As novas tecnoloxías, pois, que a mellor xa non son tan novas, serven tamén para manter estes encontros, para inicialos antes, para darlles continuidade. Os grupos, polo de agora, están abertos, non sei moi ben, dependerá un pouco da vida que teñan ou o tempo que poidan seguir durando, non? En segundo lugar, é unha ferramenta que nos formulaba incógnitas, non? Porque non sabíamos moi ben ata que punto ia funcionar, nin se ia a funcionar ben, non? Creo que non nos serviu para chegar a conclusións. Pero os grupos sí serviron para outras cousas que son igualmente importantes. Serviron para debater, serviron para facer circular información, porque probablemente todos descubriramos cousas que non sabíamos. Eu por exemplo, sí, non imaginaba que houvese tantísimas guías sobre linguaxe non sexista, por exemplo. E, en último lugar, penso que hai que destacar a participación. Remítome un pouco aos datos que daba xusto. 240 ou 250 comentarios son moitos. Son moitos máis, ou é moita máis participación da que puidese haber, por exemplo, nos encontros físicos. Normalmente non participamos tanto. Os que estamos aí no público, pois, bueno, a veces levantamos a man, pero moitas veces, pois, non decimos, non? Non decimos cousas que a mellor poderíamos decir ou que calamos, non? Facebook, nese sentido, pois, é máis aberto ou é máis fácil participar, non? Esa era un pouco a idea.
A participación, ademais, foi, en todos os casos, moi amable, constructiva, non hubo ningún tipo de saída de ton. É algo que, ao principio, teníamos certa reticencia. Respecto, pensamos en moderar os comentarios, pensando en que podía haber algún troll por aí ou alguén que empezase a falar de cousas que non viñan a conto, non? Ao final decidimos que foron abertos e todas as participacións, todos os comentarios se axustaron o que se debía, o cal é algo que creo tamén que é positivo, non? Estas tres cousas, a participación fluida e agradable e a novidade, penso que son basicamente as tres conclusións, as tres positivas desta experiencia. Rosa. Ben, pois a min para pechar xa, só quería matizar aquí ao compañeiro Singala, cando dixo que somos máis que hai algún tempo traballando, somos máis, pero somos moitos menos dos que deberíamos ser, somos moitos menos dos que fomos nalgún tempo, eu creo que temos que ser moitos máis. Esta ferramenta, bueno, o éxito que comentaron os meus compañeiros, debeuse un pouco ao traballo colaborativo de todas e todos vós. Entón, a parte destas pequenas conclusións que nós fixemos, pois sí que é o momento de escoitarvos a vós, de ver o que vos pareceu, que aproveitadura lle puidestes tirar ou se lle pode tirar. Entón, pois, bueno, é agora o vosso momento, entón, quen queira, pois, que comente o que lle pareceu, que habería que mellorar, se se podería seguir aproveitando para algunhas cousas, non. Nada, cando queirades. Quen queira. Date un gusto, me A ver, aquí o que... Eu xa dicía que aquí o que faltaba era o café. Que estas cousas saen mellor así cun café ou cunha cervexa, como comentaba Manolo en algún post por aí, pero creo que bueno, somos moitas persoas, non se presta moito, nós xa non queríamos poñernos aquí nesta mesa, queríamos mellor poñer unhas cadeiras aí, facer unha especie de outra distribución, pero bueno, isto non foi posible, pero ainda así, alguén terá algo que comentarnos do que lle pareceu, se lle sacou rendibilidade, se lle parece que é útil para algunha cousa, se repetimos isto, se non nos repetimos, se o mantemos, se o aproveitamos para calquera outra actividade que intentemos pôr en marcha. Dime. Alba. Ben, é máis proposta cara ao ano próximo, é dicir, cara aos próximos encontros ca outra cousa, pero eu pensaba que, sen desbotar a folliña que nos vides de dar, tal vez o feito de crear grupo de Face sería moi interesante precisamente para esa proposta de temas para o ano que ven. Porque ás veces parécenos que a coordinación, que a organización dos próximos encontros, unha vez ves o programa, queda algo lonxe, non sei, de algúns dos temas que teríamos en mente. E aínda que cada quen os poña por escrito, tal vez o grupo sería un moi bo lugar para ver cal é o interese real desa comunidade por un determinado tema para o ano que ven. Non sei, pensalo tamén para aí. Non sei se os grupos esgotaron ou se seguirán tendo vida, pero sí creo que é importante crear ese espazo con vistas a próximos encontros. Cousa de un mes e medio antes, ou mellor, intentar meter a xente que sabemos que está implicada e ver que queren facer en directo cando iso acontece. Moi ben, moitas grazas. Dime. Como te chamas? Cristina. Si, eu seguín un pouquiño, non tanto como quixera, pero non me foi así moi posible participar máis. Pero se me parece moi útil, non tanto ao redor dos encontros solos, senón como ferramenta constante, porque ao final, pois, vale, un par de veces ao ano nos vemos. Eu a primeira vez que veño, entonces non tiña bastante curiosidade en que pasaba aquí e un pouco que se está movendo, pero me parece como... Eu son traductora. Traductora, decís. E me parece unha ferramenta moi válida, sobre todo porque a parte de traductora son nai, son galegofalante ou son cidadá, boa administración e estas cousas. Entonces me parece que sí, que canto máis continuidade teñen as cousas, así como máis estabilidade, é o mesmo que dicíades antes de xuntar esforzos para os mesmos objetivos en vez de disparar como resultados por aquí e por alá, cada un no seu
no seu eido, pois pode aforrar moitos esforzos e, non sei, como xuntar tamén a atención e a vontade da xente, que ao final somos moitos, pero non somos tantos, non? Non sei. Moitas grazas. Somos moitos e ás veces ou somos uns poucos, pero tampouco non nos coñecemos, nin temos moitas veces oportunidade de falar, de contrastar ideas, de escoitar outras opinións, de que alguén che vai abrindo así algún camiño, de ver o que están facendo na outra punta. Falta, bueno, saiu varias veces xa pola mañá, alguén que marque as directrices e que coordine. Entón, esta pode ser unha ferramenta que nos utilicemos e poidamos tirar rendemento. Alguén máis? Alá polo fondo, creo que vi unha man. Parecíame. Ben, en todo caso, moitísimas grazas a todos pola... Bueno, acabas ti, sí. Nada, que a cousa era así informal. Isto estaba todo pactado de que nos fóramos interrompendo así para que parecese que era, pero non, estiñámoslo todo ensaiado. Moitas grazas pola participación, sobre todo nesta actividade que se foi facendo, pois, como outras moitas tamén así no aire, pero que foi unha experiencia, polo menos para nós os 5, moi gratificante. E nada, agora imos, sin moito descanso, comezar coa segunda sesión que está establecida agora agora pola tarde, para ver se acabamos con xeito aí ás 8:45, para que o venres empece canto antes. Moitas grazas.
Porque así inmediatamente sí que ve un descanso. Es un momento que tienes que meter la pausa. Ojalá, porque significa que hay debate que corre. Igual. Sí, son tres antes uno. Sí, si no para un descanso tan amplio, si no se tiene que hacer un par de minutos para Pero non me atrevo a hacer unha nominación, porque non aproximo unha componente. No, siéntate aquí porque si vas a usar la cosa tienes que... No quiero usar nada, no. Es presentación. No, perfecto. Vou dar primeiro a palabra, tal y como ven no programa. Sí, serás o primeiro. Non te importa. Entón son o último, non? Sí. Sí, xa estamos. Vai empezar Paz, empezo eu, pero despois Paz, despois vos e despois Ignacio. Sí. Perfecto. ¿Qué presentaste? Ah, vale, sí que estás listado. E tienen las presentación. Sí, Levo. Ah, sí, cambiaremos, porque empeza primeiro... Eu non espero aquí, veréis. Eu pa onde vou? Ah, quédate aí, non te cambies, que se cambien elas. Vale, para que ti... Simplemente para que vean. Vale, para que lean unha botanciña. Digo, xiro. Si che Ai, sí. Este lo voy a poner ahí. No, son las risas. Si no, Ben, boa tarde, imos seguir entón coa mesa Infancia, Cultura e Lecer. Tanto nos encontros na rede que vimos de valorar, como na xornada de onte e algo xe pola mañán tamén, deuse un animado debate a volta de se as intervencións para a normalización da lingua son máis efectivas cando a normalización se presenta como un obxectivo claro ante o público o que se dirixen, ou se, polo contrario, ese obxectivo debe vestirse e enmascararse baixo outras xustificacións. En xeral, penso que a conclusión a que chegamos foi depende. Acompáñanme na mesa Paz Castro, Beatriz Corral, Brais Fernández e Ignacio Vilariño. Veñen compartir con nós tres experiencias que, malia ter ben clariño dende a cerna a aposta pola intervención no uso da lingua,
non sempre fan gala dese obxectivo directamente cara ao seu público. Ademais, as iniciativas que veñen presentar reúnen moitos dos outros ingredientes dos que tamén falamos nestes días. A necesidade de apelar á emoción nas intervencións arredor da lingua, despertar o apego cara ao noso, cara a nosa lingua, de consensuar, negociar, arriscar, avaliar, reorientar, sempre para gañar espazos para o galego na necesaria formación da identidade da nosa xente nova, para construirmos o noso futuro. Vannos presentar 3 iniciativas orientadas á intervención na asunción e na transmisión do galego, unha delas de carácter público e outras 2 privadas. As súas perspectivas chegan, pois, de eidos diferentes, pero penso que van ser moi complementarios. A iniciativa empresarial privada vai nos presentar Paz Castro, que van nos falar das campañas de animación á lectura da editorial Calandraca. Paz chegou a Calandraca no ano 2004 para ocuparse, entre outras tarefas, do Departamento de Comunicación. Foi unha das fundadoras no ano 2005 do selo Factoría K de Libros, que está integrado actualmente na estrutura da editorial pontevedresa. É xornalista de formación e, ademais de ser a responsable na editorial da relación cos medios, a xestión de contidos da web e nas redes sociais, encárgase tamén das recensións dos libros e doutras tarefas. Segue vinculado ao xornalismo informativo. Bea Corral e Brais Fernández veñen presentar a iniciativa institucional O Galego Campa, que é un proxecto conxunto da Secretaría Xeral de Política Lingüística e da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado. Bea é filóloga, aínda que completou a súa formación nos ámbitos da comunicación e da xestión cultural e pública. Desde hai só uns días é técnica de normalización lingüística na Deputación da Coruña, pero coñeceré dela máis porque desde o ano 2009 e ata a semana pasada foi asesora técnica de dinamización da Secretaría Xeral de Política Lingüística e desde o ano 2012 é tamén a coordinadora técnica da Rede de Dinamización Lingüística da Xunta de Galicia. Ela encargouse da coordinación técnica do Galego Campa. Brais, actualmente o Falcón Branco, aínda que tamén forma parte do dúo Consello de Galegos Ilustres, e igual o coñecestes como parte de Xandovela. É historiador de formación, pero ten alma de artista. É tamén monitor de campamentos, de campos de traballo, de intercambios internacionais, é formador de formadores en educación non formal, animador, facilitador de eventos, recitador de poesía, contacontos e ludotecario. Pero no eido da dinamización lingüística innovou, gustalle innovar, pareceme moi salientables as charlas teatralizadas nas que asume a voz de persoeiros nas nosas letras. E algo relacionado con isto tamén foi o seu papel, a súa implicación no Galego Campa, vai nos falar dela. Sen sair das artes escenográficas transfronteirizas, porque tanto Brais como Ignacio teñen moita relación con Portugal, pasamos á iniciativa persoal de Fantoches Bach, que é a que nos ven presentar Ignacio Vilariño. Se dicimos os quinquilláns, as pombas de Carboeiro, Viravolta Títeres, o Museo Galego da Marioneta, Rodari Rodari ou Fantoches Bach, conxuramos inmediatamente a Ignacio Vilariño. É licenciado e practicante activo de Belas Artes. Comezou como construtor e manipulador de marionetas con Viravolta Títeres, pero despois fundou Fantoches Bach e outras compañías. É actor, escenógrafo, dramaturgo, director de espectáculos, narrador de historias, creador de banda deseñada, gañou 2 veces o premio Barriga Verde de textos para Moni Creques, o premio Castelao de banda deseñada e, ademais, experimenta co teatro poético fundido coa manipulación de obxectos. Non lles vou roubar máis tempo e escoitamos a Paz de Calandraca. Grazas. Grazas, Conchi. Moitas grazas a vos pola vosa presenza e ao Consello da Cultura Galega por convidar a Calandraca a participar nestes encontros. Pois, por casualidade, fixámonos en que estamos na 17ª edición dos Encontros pola Normalización Lingüística, que son tantos anos como os que Calandraca leva publicando e animando a ler en galego. Antes de comezar, queríamos trazar un pequeno panorama da situación da lingua hai 20 anos para facernos a idea do terreo no que agromou o noso proxecto editorial. Remítome ao mapa sociolingüístico de Galicia, elaborado a mediados dos anos 90 pola Real Academia Galega,
no que, en palabras do académico Francisco Fernández Rey, o castelán predominaba sobre o galego no ámbito urbano, abro aspas, cun preocupante descenso do monolingüismo en galego na xente nova e cun perigoso descenso do idioma propio de Galicia nas interaccións familiares cos membros máis novos e con forte perda da súa transmisión na familia. Dito estudo reflectía que a escola, abro aspas novamente, seguía a ser un elemento castelanizador, porque os nenos galegofalantes pasábanse ao castelán na escrita e na comunicación co profesorado. Nese adverso escenario, fraguouse, como xa sabedes, o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega aprobado no ano 2004. Daquela, Calandraca aspiraba a achegar propostas que puideran cubrir algunhas carencias evidentes do noso sistema literario. Dunha parte, álbums ilustrados de calidade escritos en galego, estes foron algúns dos primeiros, e doutra, a posibilidade de ler na nosa lingua a obra de autores de referencia como os que veredes aquí, Arnold Lovell, Maurice Sendak, Leo Leoni, János, Reiner Simnik, Tommy Ungerer, oín que había tradutores na sala, verdade? Tradutores e traductoras. O catálogo dos libros para soñar comezou a ser en si mesmo unha ferramenta para a normalización lingüística con presenza nos fogares, nas escolas, nas bibliotecas, nas librarías. Paralelamente ao seu labor editorial, Calandraca ven desenvolvendo dende entón unha faceta de dinamización da lectura que asemade tamén é dinamizadora do uso da nosa lingua. Subxace aí un interés pola promoción e pola visibilización dos libros, mas tamén un claro compromiso co galego como vehículo de comunicación cos nenos e nenas, cos pais e nais, cos docentes, cos mediadores. En ese contexto destacan dúas iniciativas. Por unha banda, a campaña de animación á lectura coa que Calandraca percorre as escolas do país con propostas en galego e presentándolle ao profesorado a literatura infantil e xuvenil nas aulas. Van 17 anos xa poñendo en marcha con recursos propios esta acción que cada curso abrangue uns 200 centros escolares e chega a uns 8.000 nenos e nenas de educación infantil e primeiro ciclo de primaria. Ademais, están as sesións de animación á lectura da libraría Libros para Soñar en Vigo, 15 anos xa organizando gratuitamente sesións de contos en galego todas as tardes dos venres, van empezar dentro dun anaquiño, por certo, para público infantil e familiar. Tamén con recursos propios. E parece que esta veterana actividade cundiu á vista da iniciativa posta en marcha hai un ano polas Consellerías de Cultura a través da Secretaría Xeral de Economía e Industria coa Dirección Xeral de Comercio, a Federación de Librarías e a Asociación Galega de Editores. Libros para Soñar organiza tamén quincenalmente sesións específicas de contacontos en galego para bebés de 0 a 3 anos. Pensando precisamente nese público sensible para que comece a escoitar as primeiras verbas e a socializarse na nosa lingua, Calandraca, a través dun traballo dos músicos Magoia Bodega e Paulo Nogueira, recuperou unha selección de cantos de verse tradicionais, porque apostamos pola recuperación da memoria que se remonta ás nosas nais, aboas, bisaboas, pola recuperación da nosa lingua e da nosa cultura, e recomendamos ás futuras nais que comecen a escoitar e a cantar tamén estes arrolos como os que aparecen recollidos neste librodisco, a partir do 6º mes de embarazo. Falábamos de campañas propias, mais co tempo foron consolidándose outras campañas de animación á lectura en colaboración con institucións públicas como proba de que é posible artellar iniciativas conxuntas nesa liña. Unha delas ten como escenario a cidade de Compostela
é a campaña de animación e lectura do Concello de Santiago, que este ano acadou a súa 15ª edición co lema Ler e Voar, fiando con Ícaro, que foi a obra gañadora do 7º Premio Internacional Compostela de Álbum Ilustrado, de Federico Delicado, que, por certo, estes días está exposto no stand da Biblioteca Internacional da Xuventude de Múnich, na Feira do Libro de Frankfurt, na que estamos participando ata o domingo, e que tamén vai estar presente na lista de honra da IBI no ano 2016 a proposta da OEPLI. En canto á campaña de animación e lectura, pois participan uns 5.000 escolares de Santiago e da Bisbarra Compostela cada mes de abril nas actividades que inclúen, como estades vendo, sesións de contos e música, que tamén son para bebés. Temos obradoiros de ilustración, temos obradoiros de escrita creativa, charlas de formación dirixidas ao profesorado, exposición de ilustracións e libros e actividades abertas ás familias. E, por outra banda, outra campaña que quixéramos tamén destacar, Conchi seguro que a coñece, é a campaña de animación lectora e dinamización da escrita en galego o Cartafol do Lérez no Concello de Pontevedra, que se remonta ao ano 2010. 12 centros de ensino participaron este ano nesta iniciativa nos talleres nos que o alumnado elabora os textos cos que logo se confecciona un xornal escolar. Este é un dos exemplares. Teño algún máis por aí, por si logo queredes velo. Bueno, pois dicíamos, o alumnado elabora os textos cos que logo se confecciona esta publicación, este xornal escolar, que tamén se publica en formato digital, impreso e tamén digital, coincidindo coa celebración das letras galegas. Na edición digital, lóxicamente, amplíanse os contidos que non teñen cabida por razóns lóxicas de espazo na edición en papel. Máis de 500 alumnos e alumnas de terceiro ciclo de educación primaria veñen participando nas propostas literarias. Por exemplo, aí na imaxe o ilustrador Pablo Otero no obradoiro de creación de ideogramas e poemas. Tamén traballan na elaboración de textos narrativos, reciben a autores cos que manteñen entrevistas, encontros para o propio xornal, e hai un apartado especial para a biblioteca dos centros que participan nestas xornadas para coñecer a súa dinámica fundamentalmente. E logo, pois, recepcionan o xornal e o avalían colectivamente. Ben, preocupados pola situación actual da nosa lingua, con cada vez menos falantes nas vilas e nas cidades, cuns índices de lectura en termos demográficos que van en caída libre, coas bibliotecas públicas suplindo con imaginación o que non poden abastecer cos fondos que non chegan da administración, das administracións, pluralizo, e coa difunción de numerosas librarías incapaces de soportar a situación económica, o horizonte entenderedes que presenta máis nubes que claros. Diante dese alarmante contexto, Calandraca decidiu poñer en marcha outra acción, desta volta dirixida aos lectores xuvenis e adultos, ao profesorado, ao persoal das librerías e das bibliotecas, os equipos de normalización lingüística, os clubes de lectura. Vou citar palabras da profesora Gracia Santorum no número 0 do boletín Club de Lectura, que é este outro que teño aquí, e tamén trouxen un monllo deles por si queredes logo velo por dentro. E dicía Gracia: do noso entusiasmo e da oportunidade que deamos á lectura e ao alumnado van depender en gran medida os alicerces dun lector ou lectora interesado. Este é, pois, un modesto antídoto a esta publicación, este boletín, contra a resignación dos que están a ser testemunhas pasivas da desaparición do noso patrimonio máis valioso que é a lingua.
De aí que a responsabilidade de Calandraca como editorial sexa poñer a disposición do público algunhas das mellores obras literarias que se escribiron noutras linguas para quen as queira ler na nosa lingua. Este próximo mes de novembro, a colección narrativa K do selo Factoría K de Libros vai acadar o número 25 coa reimpresión dunha obra que todos coñecedes que se titula Diario de Ana Frank e que se suma aos textos de Joseph Conrad, Nabokov, Bukowski, Orwell, entre outros moitos autores. Para facer estas publicacións, compre ter dunha banda intención de seguir cubrindo valeiros clamorosos no corpus literario e, ademais, ter certa musculatura que, no caso de Calandraca, foise adquirindo no proceso de espallamento xeográfico e afianzamento do noso propio proxecto editorial. Mais tamén a través dun proceso de acumulación de forzas que ten que ver co carácter plurilingüe do catálogo. Practicar unha economía de escala permite que títulos recentes do noso catálogo como Ola e Adeus ou A Árbore Xenerosa, moi custosas por razóns de produción ou pola elevada cantidade dos royalties ou a elevada porcentaxe dese royalties, poidan sair en galego, cousa que pola limitada demanda do noso mercado que condiciona a tirada sería inviable. Coa versión en galego non se publicarían, se non fose así, ao mesmo tempo as versións nas outras linguas peninsulares, castelán, catalán, éuscaro, portugués. En conclusión, queremos pensar que as xeracións de nenos e nenas que foron lendo as sucesivas reimpresións de títulos como O Coelliño Branco ou A Que sabe a lúa, por citar dúas obras emblemáticas, ou que acudiron a sesións de contacontos na Galería Sargadelos de Santiago, convertida cada mes de abril nun pequeno museo, ou que publicaron os seus relatos no Cartafoldo Lérez, sexan terra na que plantamos o noso humilde granciño e confiamos en que agrome vizoso. Pero que esa semente medre e dea froito dependerá de factores en moitos casos alleaos. A familia, a escola, as directrices que marcan as administracións educativas poden ser chuvia mansa ou riada destrutiva, poden ser sol vigoroso ou seca prolongada. Para ben ou para nada, no peor dos casos, a contribución de Calandraca está aí e a promoción da lingua seguirá marcando a nosa folla de ruta. Algo en positivo estaremos achegando cando o Concello de Pontevedra e a Rede de Entidades Amigas da Lingua nos fixeron a honra de concedernos no ano 2013 o Premio Xoán Manuel Pintos ao compromiso coa lingua e cando o Instituto Vasco Etxepare ven de elixir hai unhas poucas semanas a primeira antoloxía da obra de Joseba Sarrión-Andía en edición bilingüe éuscaro-galego traducida por Isaac Xubín para outorgarlle a primeira edición do Premio Etxepare de Traducción. Pola miña parte, máis nada, moitas grazas pola atención e quedo vos á disposición agora ou logo se precisades que vos faga calquera aclaración ou respostar calquera dúbida. Graciñas. Vale, moitas grazas, Paz, por cingirte tan escrupulosamente o tempo. Agora imos escoitar a Bea e a Brais. Vale. Ben, boa tarde. Brais, despois para poñer mudalle se queres, así está guardada. Ben, despois para boa tarde. Brais e eu imos falar do programa de dinamización lingüística ao Galego Campa. Eu vou contar así brevemente como se puxo en marcha hai 5 anos xa, cales son os obxectivos que se perseguen con el e como foi andando ao longo destas 5 edicións. Este programa é un programa de dinamización lingüística da Secretaría Xeral de Política Lingüística e da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado da Xunta de Galicia. Desenvolve no marco do Plan Estratégico de Xuventude de Galicia 2014-2016
unha das 11 medidas encamiñadas a dinamizar o uso da lingua galega na mocidade en todos os ámbitos sociais e tamén lle dá cumprimento ás directrices da Lei de Xuventude de Galicia aprobada no ano 2012 e máis as do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. O Galego Campa botou a andar no ano 2011 con tres obxectivos fundamentais que son dinamizar o uso da lingua galega nos campamentos, favorecer o desenvolvemento de actividades en galego nos campamentos de verán e facilitarlles formación e recursos ao monitorado para a realización de propostas que animen a rapazada a se expresar no idioma propio de Galicia. Este programa constituíu a primeira experiencia conxunta destes dous departamentos de intervención lingüística nos campamentos de verán da Xunta de Galicia. Estes campamentos, no marco do programa Acción de Verán de Xuventude, consideráronse un contexto idóneo para levar a cabo unha actuación de dinamización lingüística dirixida á mocidade, porque neles participan cada ano unha media de entre 8.000 e 8.500 mozos e mozas que na súa meirande parte están comprendidos entre as idades dos 9 e dos 17 anos, que, como sabemos todas as persoas que traballamos en dinamización lingüística, pois é unha das idades, ou seguramente a idade máis difícil a hora de levar a cabo unha proposta de intervención, porque tocamos a preadolescencia e a adolescencia, sobre todo nunha proposta que non sexa para público cativo, que poida chegar a estas actividades da man das súas familias. Ao longo destas 5 edicións, o Galego Campa puxo en marcha actividades formativas dirixidas aos directores dos campamentos e aos seus monitores, forneceu de materiais específicos de traballo para os campamentos e para o tempo libre estes potenciais axentes dinamizadores e deseñou, programou, implementou, avaliou e tamén apoiou actividades e propostas de moi diverso tipo que lle chegaron a lingua galega rapazada participante neste programa Acción de Verán da Xunta de Galicia, da man sempre de empresas e profesionais especializados en dinamización lingüística, como, por exemplo, Tag en Ata, Reverso, Fabaloba, Dinamo, Xandovela ou Falcón Branco. Ao longo destas 5 edicións, como vos dicía, nos comezamos no ano 2011 poñendo en marcha unha xornada formativa que tiña como fin darlle a coñecer o programa O Galego Campa ás empresas e aos directores dos campamentos que facían a xestión destes proxectos. Houve unha distribución dos materiais que editamos, que son estes, e que ten aí María un exemplar para irvos pasando, por se queredes velos, para que nos coñezades. Foron un disco, o disco Desaparafusador de Gominola, que se trata dun disco que non foi comercial, e que foi feito coa colaboración de músicos e de intérpretes moi coñecidos no que é o panorama musical de Galicia, como son Pablo Pascual, Nasla Xami, Ramón Bermejo ou Guadi Galego. As letras fixeras Celso San Martín. Tamén se distribuíron un lote de fichas, que son estas, que estaban destinadas a un traballo complementario con este disco e que fixo Tag en Ata. A parte, fixemos unha escolma digital para os webs a ofrecerlle o monitorado do lecer e do tempo libre un banco de recursos, de ferramentas e de estrategias coas que eles pudesen achegarlle o galego á rapazada desde o ámbito do tempo libre. Estes materiais distribuíronse tamén nos servizos de normalización lingüística e puxéronse a disposición de todas aquelas persoas que quixesen acceder a eles de maneira libre de balde nos webs para a súa descarga a través de lingua.gal e xuventude.net. Na segunda edición, que fixemos no ano 2012, puxemos en marcha no mes de abril un curso que se chamou curso O Galego Campa, ferramentas e propostas para a dinamización da lingua galega na mocidade, con 26 horas de duración, e que se ofertou no marco do Plan de Formación no eido do Tempo Libre
que organiza anualmente a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado para darlle formación aos monitores que desenvolven ou que queren desenvolver o seu traballo nestes campamentos. A ese curso pois levamos actividades de diferentes tipoloxías, da man de Reverso, de Dinamo, de Celso San Martín ou de Raúl Piñeiro, que non me lo coñecemos. Distribuímos uns novos materiais dos que non trouxen exemplares, pero son outro novo xogo de fichas similares a este, pero máis centrados no que é a lingua e as actividades deportivas, unhas fichas que fixera Reverso. Fixémolas chegar a todos os campamentos de verán durante os meses de xullo e agosto, despois desta xornada de formación cos monitores, e tamén as volvemos a cargar no mesmo web para que estivesen a disposición de todas aquelas persoas interesadas. Ademais diso, levamos aos campamentos unha proposta que foi a primeira proposta de dinamización lingüística coordinada directamente desde Política Lingüística, foi o concurso Campacontos, un certame de historias creadas, interpretadas e gravadas a través de móviles nos seráns dos campamentos. Era unha proposta grupal que tiñan que facer en grupos de 4, 3 rapaces ou rapazas con un dos monitores, implicando sempre tamén o monitorado para darlles unha mostra de outra proposta de actividade para facer en galego. Estes campacontos podían ser de tema libre, de extensión non superior a 500 palabras ou 5 minutos de duración. No ano 2013, en agosto, puxemos en marcha a terceira edición do Galego Campa, adheríndonos desde a Xunta de Galicia a unha campaña que saiu do viveiro de propostas normalizadoras da Cotenol, da campaña Gústame o Galego, que nese momento estaba tendo moito éxito, e levamos o fotocol de Gústame o Galego a 13 campamentos baixo a xestión de Faba Loba, para que neles participasen cerca de 1.500 rapaces e rapazas que estaban neses momentos de estadías nestes campamentos, rapaces con idades comprendidas entre os 10 e os 17 anos. No mes de setembro organizouse un curso nas redes sociais de lemas a prol da lingua galega feitos neses fotocoles, con premios para os 4 lemas máis votados. Esta actividade desta edición acompañouse novamente coa distribución de materiais e cos materiais tamén en digital nos webs. Na cuarta edición, no ano 2014, levamos as primeiras xincanas aos campamentos como actividades baseadas en probas de habilidade mental, física e lingüísticas e destinadas tanto a rapazada de novo como ao monitorado. Nelas participaron 600 rapaces e rapazas que estaban nese momento en 5 campamentos durante agosto. Foi a xincana lingüística Lingua Forza 3 que xa coordinou Brais nese momento desde Xandovela. Na última edición, que foi este verán, no ano 2015, participaron 1.200 rapaces e rapazas de estadía en 17 campamentos durante os 2 meses do verán, coa xincana lingüística Galicia, Terra de Artistas e con un contacontos en formato acústico de guitarra e voz do Consello de Galegos Ilustres, onde estaban Brais Fernández e Xavier Mugardos. Foi a edición máis ampla ata o momento do Galego Campa, nela puxemos, ademais, a disposición de todos os profesionais do tempo libre da educación formal en Galicia un novidoso repositorio de materiais de lingua, tempo libre e mocidade, ao que se pode acceder de balde desde o portal da lingua galega, ese que tedes aí, que xa vos pode contar Brais un pouco máis polo miúdo. Moi boas. Eu, alén de outras filiacións coñecidas e recoñecidas, son fillo do tempo libre, da educación no tempo libre. Iso quere dicir que cando tiña 14-15 anos participei destas actividades que se ofrecen, campamentos
campamentos, outras actividades, campamentos, campos de traballo dentro do Estado español, e sendo adolescente, pois aí neses espazos coñecín algunhas das persoas que serían máis importantes na miña vida, grandes amigos que tiven e moitísimas influencias que, dende logo, marcaron moi moito as miñas escollas e as miñas opcións pois no tempo en que, de adolescente, me fun facendo grande. Con 18 anos, fixen o curso de monitor de tempo libre. E dende aquela, todos os anos, ininterrumpidamente, levo organizando convivencias xuvenís, campos de traballo e campamentos de verán. Digo isto porque creo na educación no tempo libre, creo que se poden facer moitísimas cousas e neses espazos que parecen pois tan fora de todo, se hai unha planificación axeitada, pode haber cambios significativos na vida das persoas. E teño visto moita xente mudar de valores, evolucionar, superar traumas, mudar de linguas nun sentido e no outro, e penso que aí hai moito espazo no que se poden facer cousas. E digo isto porque, para que comprendades que para min foi un auténtico orgullo e satisfacción poder percorrer este verán os campamentos de Galicia, visitar 17 campamentos, visitar a máis de 1.400 persoas, interaccionar con todos eles. Para que vos fagades unha idea, houve unha semana en xullo que contei no conta kilómetros do coche e nunha semana fixéramos 2.500 kilómetros sen sair de Galicia. A proposta do Galego Campa 2015, sempre que faz unha proposta hai que facer unha análise de cal é a realidade. Entón, cando nos propuxemos facer a proposta do 2015, dixemos, vamos a ver, cales son as necesidades ou as realidades que temos. Por un lado, temos unha chea de rapaces e rapazas de todos os puntos de Galicia e dunha variedade de extracción social moi ampla. Que sabemos que habitualmente nos campamentos a lingua maioritaria e o castelán se ven teñen outras habilidades. Outro componente importante son os educadores e educadoras, os monitores de tempo libre, que sabemos que son fundamentais e que sabemos que unha equipa consciente en cuestión lingüística, en cuestión ambiental, en cuestión educativa ou de coeducación, son capaces de marcar unha pauta e consciente ou inconscientemente pois afectar positivamente ou non as pautas de funcionamento de todos os rapaces. Por tanto, os educadores parecíannos un destinatario importante. E despois, por outro lado, outra cousa a reseñar da campaña de verán é que hai moitísima renovación. É dicir, os rapaces e rapazas que hoxe están no campamento, dentro de 2-3 anos, xa non están no campamento, a mellor son monitores ou monitoras. E o monitorado tamén muda dun ano ou do outro. É dicir, hai xente que levan a mellor aí 10-15 anos, pero hai outros que a mellor só botan 2-3 anos. Por tanto, esa falta de estabilidade tamén era un componente que era importante. Entón, feita esta análise desas realidades e necesidades, decidimos acometer a acción. Entón, cos adolescentes, vese, por cousas que xa se foron falando hoxe aquí e onte tamén, que hai unha falta de estima cara á lingua e na idade da adolescencia dáse de que todas as vergonzas típicas da adolescencia en Galicia, por alguna razón, se mesturan co tema do gallego, entón temos vergonza da lingua como parte desa vergonza propia dos adolescentes. Por tanto, entendemos que aí era un elemento ou un punto no que pagaba a pena incidir e intentar modificar esas tendencias. Nese sentido, que os adolescentes, houve dúas propostas principais. Por un lado, o de sermos capaces de realizar unha actividade que no conxunto do campamento fose suficientemente especial, significativa, que asociasen a unha lembranza positiva asociada á lingua galega. Nese sentido, fixemos dúas cousas. Por un lado, un contacontos distintos contacontos que mellor pode haber habitualmente nos acampamentos, con guitarra e voz, que realmente chegaba ao corazón das persoas, polo contido do conto e polas mensaxes non só lingüísticas, sino moitas outras que transmitía. E despois, a xincana lingüística, que era unha serie de actividades, todas microactividades moi sinxelas, facéndose un pouco payaso para
para conseguir certa empatía, pero que todas tiñan un contido profundo que intentaba chegar pois, ao corazón da xente. Eu vou falar da actividade que eu desenvolvía, da que estou moi contento, porque eu sempre pensín que se os adolescentes tivesen por moda ligar en galego, o problema da lingua estaba resolto. Entón, facía unha actividade nesta xincana, era unha microactividade de 15 minutos, que decía, bueno, xuntamos aí un grupo de 15 persoas. Parece ser que a xuventude de Galicia ten 3 vergonzas principais. Unha é falar en público, outra é falar de cousas íntimas, falar de amor, e outra falar en galego. Imos a resolver 3 ao mesmo tempo. Entón, o que facíamos eran exercicios moi sinxelos de iniciación ao teatro, de desinhibición, que consistían en aprender a ligar. E entón, pois, rapaces e rapazas que o mellor nunca utilizaran a lingua galega para que prácticamente nada, e moito menos para dirixirse a persoas con intencións cariñosas, pois saían a facer exercicios como dicirlle a alguén, gustasme moito, ou cada vez que te vexo, sinto no estómago bolboretas a voar. Estou seguro que en algunha tenda de campaña pois alguén falou de bolboretas. O segundo eixo era o tema dos monitores, que realmente é onde está o cabalo de batalla, non? É dicir, se fose posible que no conxunto dos equipos de monitores que hai na campaña de verán a lingua vehicular habitual fose o galego, outro galo cantaría. Está nos plegos. O sea, supostamente, todas as empresas que participan da campaña de verán se comprometen a utilizar a lingua vehicular o galego. Pero, bueno, non é exactamente así. En edicións anteriores, e falo sobre todo a 2014, na que participei, acontecía a veces que cando íamos facer a actividade que facíamos se convertía nunha especie de paréntese dentro da programación. É dicir, había programación habitual, e despois venían os de la Xunta a facer a súa cousa e despois continuaba a programación habitual. Non acontecía en todos os campamentos. Había algúns que sí se implicaban, pero había noutros que tiñamos ese problema e entón aí a veces tiñas a sensación de que o que estabas facendo era nocivo, porque aquí chegan os especialitos estes que traen un rollo completamente diferente ao normal e iso non era o que máis interesaba. Entón, na edición de 2015, creo que foi unha proposta arriscada, pero saiu ben. O que decidimos foi que no canto de prepararmos unha actividade que facer 100% con persoal que viñamos de fora, foi implicar as equipas de monitores que xa estaban no campamento. Entón, o que fixemos foi preparar unha serie de actividades, falábamos con antecedencia coa dirección de cada equipo de educadores, de maneira que eles asumían algunhas das probas da xincana. Iso era moi interesante por 2 razóns. Unha, porque os rapaces de repente vían que estes que chegaban de fora tamén funcionaban en equipo cos mesmos monitores residentes. Por tanto, esa distancia ou ese paréntese xa se diluía. Por outro lado, así conseguías unha maior implicación dos monitores e monitoras que estaban no acampamento co programa en sí e cos obxectivos do programa, que é a lingua. E terceira, que dábase espazo a monitores galegofalantes que non sempre tiñan cancha bonda para se soltar, e algúns que ben que se soltaban, e outros que non tiñan o hábito de falar en galego, facíano. Incluso houve algún caso que até os acampados se rían do mal que falas o galego. Pero, bueno, é a maneira de comezar a tocar aí onde debe ser, non? Entón, foi interesante, foi arriscado, foi máis complexa a xestión, pero esa participación de todo o monitorado residente entendemos que foi moi satisfactoria e a sensación de paréntese eu creo que se esvaeu, porque foi unha sensación de piña, non? De unión. E tamén esa actividade de monitorado de fora con monitorado do propio campamento, unha actividade especial, pois foi unha actividade forte tamén dentro dos campamentos. Despois, o terceiro eixo que nos interesaba traballar esa cuestión desa inestabilidade. Dicir, se hoxe traballamos e conseguimos formar ou mellorar as actitudes de determinada xente que están hoxe traballando, pero mañán chegan outros completamente diferentes e hai que volver a reiniciar, aí estamos tentando parar o mar coas mans. Entón, había que intentar construir cousas. E entón, aí
foi onde apostamos por crear recursos. Recursos que non creamos, que non inventamos, é dicir, recursos están aí. Simplemente que en Galicia, que hai unha tradición de educación no tempo libre moi boa, moi boa. Os recursos non están sistematizados. E entón, cada quen pois ten os seus listados de xogos, os seus listados de actividades, pero que non se comparten moitas veces. E os materiais que están editados moitas veces están en linguas estranxeiras. E entón, aí foi onde apostamos por, si sei por onde está, que eu non entendo moito de ferramentas informáticas. Aquí estaba. Sí, dalle. É aí, non? Sí. Aquí, en promovelo. No, baixa. Eu... Dalle outra vez. Doulle outra vez. Vale, sí, e ahora baixa co rato. E ahora baixa. Primeiro allí. Aí. Bueno, mentras isto se vai resolvendo, recursos. É dicir, o de recursos, por un lado, pensamos pois eso, que era adecuado, é unha demanda habitual por parte do... Sí, aí está. É unha demanda habitual do monitorado de tempo libre en Galicia a falta de recursos dispoñibles. E entón, por un lado, o que fixemos foi os materiais que foron elaborados para a xincana, é dicir, que no canto de elaborarmos unha actividade ou dúas para darmos o monitorado, que fixemos foi elaborar 10 actividades, de maneira que as persoas pudesen escoller 2, 3 actividades. E o resto de actividades quedan aí como recursos que todas as equipas de monitores que visitamos neste verán xa coñecen e que quedan a disposición para que podan utilizar o resto da súa vida como educadores. E, alén diso, pois o que comezamos é a crear un repositorio de recursos de actividades moi sinxelas, que son estas que finalmente encontramos aquí, que están disponibles, neste momento hai 64 actividades, pero queremos continuar incrementando o número de actividades e son, como vedes aí, pues, actividades por equipos, actividades de confianza, é dicir, son actividades que están pensadas desde o punto de vista dun educador, educadora que vai intervenir cun grupo, entón que necesita ferramentas específicas para cousas específicas. Intentamos que sexan útiles e que den xeito no futuro. Xo vou rematar só sinalando dúas cousas. Cal foi a chave de que correse tan ben como correu este verán por todos os campamentos? Eu creo que a chave para conseguir que en todos os campamentos as nosas propostas fosen ben recibidas, e as nosas propostas nin son as de Falcón Branco, nin da Secretaría, son da lingua. Foi moita man esquerda. Moita man esquerda. A unha persoa que xa ten unha programación e 12 monitores ao seu cargo, se de repente lle chegas dicindo que hai que impoñer calquera cousa que non sei que, tolean. Entonces, a maneira de facer para conseguir que a cousa funcionase fluidamente foi chamalos un a cada director e no canto de decir o que teñen que facer foi preguntarlle cales eran as súas necesidades, tentar comprender cales eran as realidades de cada campamento. Entonces, en función das necesidades que expresasen, entón ti podías presentar a túa proposta como unha maneira de axudar a resolver esas necesidades. Entón, no canto de verte como un paréntese, como un alien, como un inimigo, ao contrario, eras un colega que chegaba para dar o apoio xusto preciso no momento en que facía falta. Desa maneira, consigues a empatía por parte das persoas, primeiro do director e despois do equipo de monitores. E a partir de aí, pois de todos os acampados. E o segundo componente, que eu creo que tamén é importante, que nós chegamos ao campamento e somos los del gallego. Entón, claro, se nós chegamos con actividade, con actitudes pois fortes, agresivas, evangelizadoras ou calquera cousa así, teríamos o camiño trancado. Entón, nós o que temos que chegar é traendo un aire fresco, que sobrevoa por riba de todos. E entón, quédome coas palabras que onte Marta Souto dicía aquí, deste mesmo lugar, ilusión. É dicir, se nós transmitimos ilusión, entón, eles
captarán máis, volveránse máis galegofalantes ou menos, pero, dende logo, a xente, a esa idea de ilusión, de traer aires novos, a xente súmase. E se moitas veces os adolescentes ou adolescentas, pois, a veces renuncian ao idioma dos propios pais, o idioma que falan na casa, e a veces, pois, porque sinten ou creen que sinten que outras cousas, pois, teñen un aire máis fresco. E por eso penso que ilusión é a atitude que necesitamos. Alegría. Moitas grazas a Brais e a Bea. Imos deixarle un pouco de sitio na mesa Ignacio, non fai falta, non fai falta. Temos aí, así. Póidese falar así. Sí, a min apetéceme... Pero non se deixa. Vale. Eu xa pensei, Vale. Pois así é posible, non? Sí? Bueno, vale. Nada, é unha cuestión, claro, o costume de estar vendo os ollos da xente, que parece como que me axuda, non? Eu, agradecer a Conchi a presentación, a Charo e ao Consello da Cultura Galega o convite a estes encontros, a pesares de que me xenerou moita preocupación, non? Desde que me comentou Charo que podía vir aquí a falar da miña relación coa lingua galega, así o entendín eu, sobre todo desde o meu traballo, non? A miña... Bueno, esa preocupación levoume a facer unha especie de memoria desta relación, desta vida co galego. É fundamental, entón, mencionar os meus pais, que eu son de Lalín, eles son de dúas aldeas de Lalín, Cristimil e Muimenta. Fóronse a vivir a Lalín e teñen negocios de restauración. E os meus pais, entendo eu, que me educaron en galego, en castelán, perdón, educaron en castelán. E despois entrei nun colexio concertado no que, como coñecedes moitos casos, parecía como que te aillaban do galego, non? Non conseguías, ou eu non conseguín escoitar a un rapaz da miña idade galego, eu creo que hasta os 9 anos, a sensación, quero dicir, non é que fose esa a realidade, senón que a sensación da sorpresa de escoitar a unha nena falándome en galego e o meu rechazo e a miña burla sobre esa nena e que falaba en galego. Con seguinte rechazo do meu reprimenda do meu irmão, dicíndome que eso estaba ben, que o que estaba equivocado era eu, non? Pero pensar que eu aos 9 anos me sorprendo de isto en Lalín me xenera moitísimas preguntas, non? Como é posible que nunha familia na que eu compartía moito tempo cos meus primos, cada un que vivían en Ferrol, outros vivían en Donosti, outros vivían en Pontedeume, que non falásemos en galego entre nós, sendo todos fillos de familias do rural, non? Como era posible que nos afastasen tanto do galego? Pois non sei. O caso é que eu me lembro tamén de que o que si tiñamos sensación é de que había algúns compañeros nosos, algúns rapaces da nosa idade que falaban en castrapo, non? Si que xa aparecía esa palabra na nosa infancia. Despois aparecen por Lalín os espectáculos de títeres no domingo de Furabolos, que quizás sexa a primeiras pezas en galego en teatro que vexo, e que xa empezas a ver que hai alguén que usa para a cultura, que usa o galego. E creo que eso relacionábamos
coa lingua dos adultos, non? Máis tarde, con 13 anos, teño a noción da primeira palabra que uso en galego, que é cando lle digo a un taxista graciñas e co reproche, non? Co reproche do meu compañeiro de decir, por que lle falas en galego? Eu non sei, pareceume máis educado, non? Por que non? Pero enseguida entro a formar parte dun grupo de teatro de Lalín que se chamaba Churuleta, e en Churuleta, pois, o primeiro que presentamos foi Rúa 33, que era unha obra colectiva, de produción colectiva, na que estaba moi claro xa que había que facela en galego, aínda que as nosas relacións entre nós, pois, eran en castelán, non? Seguín un par de anos facendo montaxes con elas e o conflito saía cada vez máis da necesidade de incorporar o galego aos ensaios, a propia produción, a instalarnos no galego, porque nos parecía, o sea, parecíame a min, que era un dos que defendía esa proposta, máis consecuente, non? E, ademais, máis útil para logo o que queríamos facer. Se queríamos improvisar en galego, como íbamos nós estar sempre falando en castelán, non? Despois, claro, aí empezas a tomar conciencia da defensa da lingua, na que me parece moi importante son os modelos que tiñas no instituto, non? Aqueles profesores que admirabas coincidían cos que falaban en galego. Nesa altura, nesta conciencia do uso e da defensa do galego, entro tamén en conflito cos usos da miña nai, que dos meus pais, non? E, sobre todo, cando me encargan que lles escriba, que lles faga as cartas do restaurante. E, entonces, eu, pois, claro, escribo en galego, e aí aparece o conflito claro que aparece despois moitas veces, non? De cando te relacionas co ámbito empresarial, co ámbito do beneficio, de en que lingua te relacionas, non? En Galicia. E aí, miña nai, con moitas discusións, con moitos choros por parte dela, pois dime que por que eu agora veño a tocarlle as narices cando a ela lle prohibiron falar en galego, porque agora veño eu a dicirlle que ten que falar en galego, non? Finalmente, pois, sí que conseguín publicalas en galego, escribilas en galego e que fosen a lingua das cartas do restaurante, pero sobre todo que conseguín é que miña nai empezase a falar en galego os clientes, a sentirse empoderada e que a súa primeira lingua fose o galego, non? E isto sí me parece importante. E a partir de aí, para min o galego empeza a ser, a defensa do galego comeza a ser unha defensa de crearlle espacio a miña nai, non? De crearlle un espacio para que poida expresarse libremente. Logo veu o COU e o reforzo educativo, non? Aquí foi en Xelmírez, con vos mestres, e o que che dá ferramentas, non? Para defender o galego. E despois entrei en Belas Artes en Pontevedra coa coincidencia de que era eu o único que falaba en galego na miña clase. Digo coincidencia porque despois parei un ano e no seguinte pois xa apareceron máis compañeros que falaban galego. Pero nos 3 primeiros cursos fun eu o único que falaba galego. O cal me requiriu unha toma de posición moi forte, sobre todo porque os profesores tampouco eran de aquí, eran de fora e falaban sempre en castelán. Os que eran de aquí tamén falaban en castelán. Despois, nesa altura, entro a formar parte de Viravolta, dunha forma profesional, ainda que sempre mantivera o contacto con eles. E nesas, en Viravolta os textos eran de creación colectiva, o cal facíanse os textos a partir das improvisacións. Cada un defendía o que decía, non? E aí empezas un pouco a preocuparte por introducir léxico, por facer un galego que soa máis depurado, non? Como actor en Quinquilláns, o caso era un pouco diferente porque
o director é filólogo, a lingua era máis depurada de partida e xa con unha normativa moi clara e cun certo rexeitamento de formas como a geada ou o galego máis dialectal, non? Logo chegaron os gobernos nacionalistas e empezou a interesarse a xente por el tema gallego. Chamaron unha vez un distribuidor que chamou a viravolta preguntando se teníamos algo de tema gallego. E aí, pois, tema gallego, nós temos todo é tema galego. Que non é tema galego? Nós facemos, que queres? Algo que sea en galego? Sí, eso. E, bueno, entón, pois, eso foi 12 anos de traballo con viravolta e intercalado con traballos cos quinquillans. E despois marchei a Portugal por causas persoais e ali primeiro pensaba en deixar de facer títeres, pero claro, a cabra tira para o monte e como non sabía facer outra cousa, pois comecei a facer espectáculos, non? Aparte de traballar con compañías de teatro de ali. Aqueles espectáculos eu os concebín como espectáculos que puideran vivir nese espazo galego-portugués e por eso me acollín un pouco tamén, e por interés, na base do patrimonio oral tradicional que en moitos casos común entre o galego e o portugués, co apoio do Instituto de Estudos de Literatura Tradicional da Universidade Nova de Lisboa. E fixen 2 espectáculos que se chamaban Tío Miseria, que é un conto de ámbito internacional, mundial, e A Saia da Carolina, que estaba basado en contos de curas. Demos curas e, pois eso, na medida en que puiden, representeino por Portugal e Galicia. E en Galicia, bueno, sempre nunha lingua que máis que galego e portugués era unha lingua así de confluencia, non? Así un galego-portugués improvisado, no que facía que en Galicia dixeran que o meu galego era moi culto e en Portugal que o meu español se entendía ben. Eso é o que pasa en Portugal. Bueno. Unha nena portuguesa, despois de ver unha destas funcións, achegouse a min e díxome: eu non percebo nada. Eu non debía percibir, e percibín todo. E esta é un pouco a consigna, non? A partir de aí, do meu traballo co público, que é tratar de que a xente facer visible e entendible aquelo que resulta difícil de perceber, non? De percibir. É facer visible. Eso é sempre un pouco a consigna, non? Despois, no Museo de Bellas Artes, xa uns anos despois, no Museo de Bellas Artes da Coruña, logo de facer un dos nosos espectáculos en galego, unha nai empeñouse en que a súa filla me dixese que o que lle dixera ela antes. Entón, achegouse a rapaza e díxome: al principio el inglés non lo entendía bien, pero despois lo entendí todo. Por certo, que no mesmo espazo escoitamos a unhas mulleres falando de nós que decían: el espectáculo está bien, pero ¿tienen una canción gallega? ¡Ay, la canción gallega! En outro contexto social, pero tamén na Coruña, no Ventorrillo, chegamos a montar o espectáculo nas festas e xa enseguida apareceron 2 rapaces, Verónica e Jonathan. E nada, estiveron ali, bueno, desde as 4 da tarde que chegamos hasta as 8 que nos marchábamos, non? Achegáronse a nós cando estábamos marchando e un así díxome: e vosotros habláis siempre así? ¿Sí? No. Sí. ¿Cómo decís, por ejemplo, Verónica? Verónica. ¿Y Jonathan? Jonathan. E nada, nese momento cortouse a conversación porque Verónica saliu nos co GPS
marchou correndo, temos que ser detrás dela, non? Para... Bueno, para que non lo levara, non? Bueno, e, a ver, son anécdotas que evidencian, entendo eu, a sorpresa de porse en contacto cunha lingua diferente. Son estes dous ámbitos aquí explicitados, o burgués urbano do centro das grandes cidades galegas e a marxen social das periferias, non? Os ámbitos nos que, por razóns diferentes, resulta máis difícil actuar en galego. E a única estrategia que nós utilizamos para estes contextos é facer mellor o noso, o teatro. Ao non poder xogar a baza da identificación a través da lingua, quedamos sempre expostos a ser valorados polo resto. É duro, pero nestes contextos de rechazo da lingua, sei de compañeiros dos contos que fan o espectáculo en bilingüe. Isto a veces pasa, non? Que xente que colle a opción de facer un cachiño en castelán, outro en galego. Ou a opción de preguntar. En que credes que vos fagamos o contacontos, non? Isto para nós non é nunca opción. Ante o comentario, como este verán en Pontevedra, antes de facer un espectáculo que chamamos Rodari Rodari, que uns avós preguntaron, va a ser todo en gallego? Es que mi nieto vive en Alcalá. E, pois, a única resposta que se me ocorre é tratando de ser amable, sí, pero non se preocupe, vai non pasar ben, xa verá. E ao rematar, veu unha familia que dixe, lo pasamos moi bien, somos de Melilla, e casi lo entendimos todo. Mentira, non entenderon nada, o espectáculo non hai Dios que entenda. Pero... Bueno, bromas á parte, a verdade é que somos privilexiados de ter un sistema que nos protexe, non? Hai compañeros de profesión aquí, magos e malabaristas, que eu teño visto, e supoño que todos, que cando están nas prazas pasando a gorra, pois fan a actividade en castelán, non? Habría que porse na súa situación, experimentar, que é o que máis cartos dá, pero ainda así a min resulta extraño, porque o turista é moi variopinto, non? E non creo que haxa, non creo que sexa esa unha opción que resulte máis rendível, pero bueno, é o que acontece, non? Si, dito isto, establecido de novo a residencia en Galicia, despois de Portugal, tiven a fortuna de que o Correlingua, en época do bipartito, me encargase un espectáculo para ofrecer aos pequenos participantes desta festa en defensa da nosa lingua. Como a situación a que nos enfrontábamos era a de responder ante moitísimos nenos. No Correlingua, na Coruña, ten habido, se non me equivoco, hasta 5.000. E, ademais, a situación é a situación na rúa. O palco era un palco da Panorama, tal cal. Pois se nos ocurriu facer un espectáculo con figuras de gran tamaño, no que se misturasen xigantes, actores, títeres, e no que todo o discurso sobre a defensa da lingua que fose moi visual, non? Entón, encarguei o texto a Carlos Negro e fixemos unha historia na que se falaba da lingua como un patrimonio que hai que defender da voracidade do xigante zampón o lambón, señor do país da desmemoria e gran devorador de linguas. Zampón, atraído pola riqueza do idioma de ledicia, rouballe aos seus habitantes a palabra foliada. E ao non ter palabras para nomear a festa, os ledicianos non consiguen celebrarla. Pídenlle logo ao investigador Brais Buscamais, axente privado, que a recupere. Quen, coa colaboración dun músico da banda de Lalín e os consellos da Dragona Ramona, logra recuperar e convencer ao Zampón da importancia da pervivencia da variedade lingüística. Quítanlle así as ganas ao xigante de seguir devorando linguas e rematan celebrando a festa con toda a xente de Ledicia cantando aquel poema de Manuel María: o idioma é a vida, do mundo é a cor, non, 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 non a esquecemos, non, a lingua é o tempo, vos dos nosos avós todos, non, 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 non a esquecemos, non, e a fala é un ronsel que deixaremos nós. Non, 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 non a esquecemos, non. Moitas gracias.
Bueno, moitísimas grazas tamén, Ignacio, por arrincarnos tantas risas, ademais. Ben, abrimos agora un tempo de debate ou de suxestións ou de anotacións ou de valoracións ou preguntas que lles queirades facer. Se non volvemos cantar. Sí, que traía preparada unha canción. Ai, sí. Bueno, parabéns polas intervencións que acabamos de escoitar. Unha pregunta sobre que acaba de presentar Brais. As actividades dinamizadoras nos centros, os repositorios que creastes, coa idea de que teñen pervivencia cara a futuro. Está previsto, ou tedes previsto que eses caldeiros de actividades, eses ocos de actividades, poidan ser enchidos pola comunidade, ou sodes vos que nos vai enchendo? Quer dizer, faise desde logo desde a Secretaría Xeral, quen domina a páxina, ou está previsto, ou tedes previsto, que alguén que teña actividades, que teñas nese caixón, as poida subir, supoño que tamén las poderías pasar a vos, non? Pero está previsto esa actividade colaborativa que sexa áxil. A previsión, vamos con calma. É dicir, aquí hai dúas entidades, a Dirección Xeral de Xuventude e a Secretaría de Política Lingüística, que están envolvidas. Entón, vou dicir cal é a nosa idea. A idea é, primeiro, crear este repositorio para, digamos que, facer real a idea, facer real o concepto. Entón, pois, creamos un modelo de... A ver se isto funciona. Isto, por exemplo, dentro de actividades de confianza ou de creación de grupo, pois hai toda unha serie de actividades. Entón, funciona. Entón, creamos un modelo de ficha que entendemos que funciona. Entón, agora queremoslo testar. Aquí hai unhas 60 e pico actividades. Nós temos idea de facer, pois, a miña idea é facer 100. Facer 100, testalas de distintas maneiras, é dicir, informalmente, é dicir, eu personalmente coñezo moitísima xente que traballa no campo, entón quero recibir as súas informacións, pero tamén intentar testalas en foros de tempo libre ou en foros de educación non formal que existen ou que queremos que existan. E entón, recibir, pois, a opinión de xente que está no ámbito. E o mellor hai que facer algunhas modificacións. A idea sería, nun segundo estadio, evidentemente, pero iso é unha conversación, unha negociación que temos que falar coa Dirección Xeral de Xuventude e coas empresas ou equipos de monitores implicados, o ideal sería poder buscar as maneiras para que os propios equipos de educadores que están realizando actividades poidan subir aquí as súas. Iso por moitas razóns. É dicir, se esa xente ve que as súas actividades tamén forman parte dese repositorio, consigues unha identificación moito maior con este repositorio. E entón, se a identificación será utilizado, se é utilizado, é útil. Entón, imos ver como son os pasos, pero a idea sería esa, evidentemente. Primeiro, acabarmos de definir a idea para que despois se poida facer isto, unha vez definido, sabendo que funciona ben, entón é un wiki contribution. Algúnha outra intervención? Ou, Bea, queres dicir algo? No, basicamente, bueno, é un pouco que dixo Brais, eu non sei como se vai a seguir, pois xa non estou ali, non sei como van a seguir fornecendo este repositorio, supoño que sí, a idea sempre foi crear un paquete ou un lugar onde se puidesen ter a disposición de todo o mundo, xa non só dos profesionais do lecer e do tempo libre, senón pois tamén de monitores,
de campamentos ou de iniciativas que se poidan facer nos concellos ou no ensino. Nos, por exemplo, cando pusemos en marcha o curso de formación do Galego Campa, dentro da formación da Dirección Xeral de Xuventude para os monitores, tamén tivemos demanda de xente que quiso facelo e que ao final o fixo e non eran profesionais dos campamentos, senón que eran incluso técnicos de normalización lingüística e rapazas que nese momento estaban estudando educación infantil e que querían tamén ver novas ferramentas e novos recursos para incorporar a súa formación. É un proxecto aberto para todo o mundo que queira empregalo. Cando empezamos a falar con el de facer este fondo, este repositorio, a súa idea era tamén, el comentábanos que en Galicia hai moitas cousas feitas polos monitores de tempo libre, pero non hai ningún lugar que aglutine todo ese material. Entón, con esa idea empezamos a deseñar iso. E as actividades que crees que son casi un centro, a idea que sexan un centro. Son 64 de este ano, están as anteriores tamén. E despois son de diferente temática. Hai 31 que son específicas de lingua. Teñen licencias libres ou... Estas actividades, estas fichas, fíxenas eu e son de uso compartido. Sí. Sí, de feito, as actividades que fixemos para a xincana lingüística, para as actividades que fixemos na campaña de Bran, eran moito máis complexas que estas, as actividades, é dicir, estas son dunha folla, outras eran mellor de 3-4 follas, bastante máis desenvolvidas, con moito máis detalles, e o obxectivo é precisamente, dicir, fornecerllas aos equipos de educadores para que eles collesen 2 ou 3, pero quedasen con todas elas. Dicir, entraban os submarinos, non? E que as utilicen este ano ou no que ven, é dicir, que queden, o objetivo é que sexan usadas. Sí. Estas actividades, é dicir, están todas testadas. É dicir, son actividades que son habituais en campamentos ou en formacións de educación non formal ou de distinto tipo. Entón, é como unha selección de cousas que, para a xente que estexa no ámbito, moitas destas actividades non son sorpresa. É dicir, é casi intentar facer unha selección de clásicos. E por eso a idea sería, primeiro, facer o formato que funciona ben, tanto de cada ficha como do repositorio, e despois que a xente que está no allo que aporten o que son os seus clásicos, non? Porque sempre, cada equipo de educadores ou cada monitor sempre ten algunhas actividades que son as súas estrelas. Entón, ir facendo unha recollida de todas elas. Porque insisto que en Galicia hai unha moi boa escola de educación no tempo libre, ainda que non somos moi conscientes, cando vas por aí adiante, por España adiante ou por Europa adiante, volta as mans á cabeza. Por tanto, eu creo que aquí hai un máis valor, sinceramente, que non está suficientemente valorado. Ben, Tina. Pero espera que che chegan o micro. Por favor. Moi breve, que non sei se entendín ben. Por exemplo, nesas actividades, hai actividades que son específicas lingüísticas e outras que son específicas de campamentos, que se fan en todos os campamentos, non? Nesa formación que se lle dá aos monitores, eses cursos de galego, máis ou menos que se lle dá, dánselle estrategias para que cando fan actividades nos campamentos con esas fichas que están en galego e co monitor entendo que as fai en galego, cando ten un grupo que só lle falan castelán, tamén se lle dan estrategias para ver como teñen que facer para que interactúen non só que o monitor fale, senón conseguir que haxa ese feedback lingüístico, sobre todo nas actividades típicas que se fan en todos os campamentos, non xa actividades que buscan a lingua, senón calquera outra. Grazas. A ver, moitas veces os monitores o que buscan é ter unhas estrategias novas que eles consideren efectivas desde o punto de vista de que lles funcionen nos campamentos, independentemente, en moitos casos, eu creo, Brais haberá máis, de que sexan nunha lingua ou noutra. O que intentamos é que as nosas mostras
sexan en galego e que a eles lles parezan boas para que incorporalas dentro do que é a súa actividade. Entón, claro, sí, os monitores son monitores, non lingüistas, tampouco para traballar o tema do cambio, a ver. Sí, de que para encamiñar a... Sí. Sí. Sí, sí. Que teñan algunha estrategia para eles darlle a volta un pouco a esa situación. Sí. Pasa que formacións levan varios anos sin facerse. É dicir, que as formacións este ano se fixeron, o ano pasado tampouco. É dicir, eso é unha acción diferente, importante, pero estes últimos anos a oferta formativa da Dirección Xeral de Xuventude mingou unha miquiña. Entón, aí é importante incidir. E con respecto ás actividades, estas actividades, evidentemente, nos facémolo coa perspectiva lingüística. Entón, hai unha chea de actividades que, directa ou indirectamente, tocan a lingua. Hai unhas outras que non. É dicir, que son, digamos, que algúns clásicos do tempo libre explicados en galego. Pero a idea é, pois, eso, para que non pareza, ya están os del gallego, só as actividades del gallego. Sino ao contrario, é dicir, son recursos útiles do tempo libre e, na medida posible, o gallego sempre aparece. E entón, pois, a cousa máis simple, pois, os típicos cantares de campamento que sempre se cantan en castelán, sabes, podense versificar en gallego. Entón, aí, pois, hai uns cuantos, non? Se combina ambas. E, sobre todo, coa idea de que os repositorios que os monitores e monitores utilizan como manual, ir facendo para que estean tal. Hai outra cousa, destas novas tecnoloxías que non son nada experto, pero metemos aquí este código HQR, de maneira que, ora os monitores que son así como moi modernos, se ten ese código HQR, e entón, só con que teñan impreso un e queren, teñen impreso unha ficha. Todas as fichas son dunha páxina. Entón, se queren buscar máis actividades, sacan unha foto eso, e acceden directamente dentro medio do campamento no que estean a todo o portal con todo o repositorio. Ben, algunha outra intervención? Sí, alá ao fondo. Ola, eu, se me permitides, Bea e Brais, quería tamén responderle un pouco a Tina. Eu son Beatriz e traballo tamén na Secretaría Xeral de Política Lingüística. O que se intenta tamén con algunhas fichas, porque somos conscientes dese problema que ti dicías, é que haxa unha canción, un recitado, que haxa que forma parte da dinámica do xogo e que estea en galego. Dar xa esa frase, esa canción, que haxa que repetir en galego para asegurar que polo menos a actividade se inicia ou que ten unha parte en galego. Tamén o disco, o feito de que haxa un disco en galego, que ten actividades asociadas, ou, bueno, sí que hai unha serie de estrategias que, bueno, pois como di Brais, haberá que ir probando en que medida funcionan, pero sí que se ten en conta iso e sí que hai esa pretensión de buscar a maneira de que as fichas non sexa... Vamos, non dea igual facelas en galego que en castelán, non? Polo menos algunhas delas. Moitas grazas por completar a explicación. Algo máis? Non? Vale, pois entón imos ter uns minutos de descanso, pero minutos para empezar a seguinte mesa puntuais e non alongarnos demasiado. Moitas grazas. E moitas grazas a vos. Das fichas, unha cosa que notei nos